Cliente sempre ten a razón? Non, pero hai que deixar que se equivoque honestamente e con dignidade. A hostelería foi sempre como un refuxo. Non se profesionalizou. Non sabes facer tal? Pois veña, pa camarero vale calquera. Pa camarero realmente é que non vale calquera. Hai que saber, hai que ter cultura, hai que saber escoitar, sobre todo. É importantísimo escoitar o teu cliente. E agora considero que un bo profesional nunca ten medo a formar, porque hai moitas cousas que nunca se poden copiar, como é o servicio. Estou en contra de servir mal, non? De non ser honestos. Creo que na hostelería aí é un campo que debemos facer máis autocrítica. Esta culler do gin tonic que ten como unha espiral. Ten sentido para mezclar, pero o de botar a tónica pola cuchara como se facía debería estar prohibida e con multa. Eu botei un tempo que non podía beber, porque me chegaron a decir, bueno, temos que toperar, porque vas a perder a vista e a memoria. E si hai cócteles que non me gustan, por exemplo, Bloody Mary, que agora hai tantos concursos e hai tantos campeóns de España que dentro de pouco non vamos a coller no país. Así que non descarto nun futuro un pequeniño local como esa cultura japonesa de personalización, de non masificación, de un local 15-20 personas moi ben atendidas. Se vos digo axitado pero non mezclado, a que vos soa? Pues a James Bond, por suposto, claro, mundialmente coñecido, pero tamén a un cóctel. Que rico esos cócteles, non? E que interesantes. Hoxe imos aprender moitísimo do mundo do cóctel con Xaime Rodríguez, que é un experto na materia galego, que imos falar pois do estado da hostelaría, a importancia da historia que hai detrás dun cóctel, o auxe dos cócteles sen alcohol e moitísimas cousas máis. Así que escoitade ben a Xaime porque ten tanto que contar. Xaime, moitísimas grazas por vir aquí a tanto que contar. Cando estaba preparando esta entrevista, descubrí un novo termo que non coñecía, que é a mixoloxía, que é como a arte ou ciencia de preparar bebidas alcohólicas ou cócteles, non? Sí, a mixoloxía pois, é un das últimas tendencias, modas que hai nos últimos anos, que fixo favorecer que a cotelería resurxira, que viña dunha época oscura, e a cotelería molecular que apareceu nas cociñas, como no bulli e tal, pois fixo outra vez resurxir a boa cotelería a través desas técnicas e formatos. Unha moda, dirías? Sí, unha moda que sigue, pero que tampouco está explotando todo o que debería a cotelería molecular. Eu entendo que pode ser por diferentes factores, non? Facer cotelería molecular, pois necesitas máis tempo co cliente, que ás veces é complicado, porque vivimos nun mundo que todo ten que ser rapidísimo, non? E hai parte desa cotelería que necesita máis tempo e que ao mellor é máis complicado ofrecer en un local. Que é exactamente a coctelería molecular? Pois é desarrollar e ter uns estudios, uns conocimientos máis profundos, pois desde as bebidas que utilizamos, os botánicos, as frutas, todo, é saber un porqué das cousas, non? Que sucede cando transformas, que pasa nun sifón cando facemos unha espuma de unha piña colada, non? Pois a cotelería molecular é ese conocimiento de saber que pasa e tratalo. E ofrecelo despois. Isto de que estea de moda, ás veces pode ter como algo, un tinte negativo, digamos, a palabra de que algo estea de moda, pero tamén ten unha parte moi positiva, non? Sí, ten que eso, podes ofrecer constantemente novas experiencias, non ten fin. Este tipo de cotelería pois non ten fin, porque sempre sale un novo produto, unha nova técnica, unha nova forma de traballalo, entonces tes un abanico moi amplio. Porque que distingue un cóctel dunha copa, un combinado? Bueno, pois o que o distingue o é todo. En un cóctel é un pouquiño o trato. Eu o que entendo por unha cotelería é un espacio onde a atención é máis personalizada que un bar de copas. É un mundo aparte, como digo eu, somos creadores de historias. Eu gustábame non só crear un cóctel, eu cando creaba un cóctel intentaba crear unha historia ao rededor do cóctel, xenerar unha experiencia, non? Entonces a cotelería o vexo como un máis alá, o conocemento do teu cliente, desde que entra pola porta, conocer o seu nome. Esas son as cotelerías que a mí me gustan, non? Que xa che ofrecen, que che conocen os teus gustos, a túa bebida preferida. Entonces creo que ao rededor dun cóctel e dunha cotelería é un mundo aparte. Que di de min que o meu favorito sexa o pisco sour? Moi ben, coincidimos.
Gústame Claro, moito. porque as eleccións, non, falan do cliente, de Sí. algún xeito. Sí, os gustos. Eu, como decía no meu local, gústame o corpo a corpo, non? O tú a tú, que ás veces temos unha carta, non? Pero eu sempre lle pregunto ao cliente que é algo que te diferencia do resto dos bares. Como che gustan os cócteles, que sueles beber, se che gusta cítrico, se che gustan as notas florales. Entonces, según o que ti escoitas, que é moi importante escoitar, despois desarrollas cos teus conocimientos, vas un pouquiño creando, cumplindo esa expectativa. Intentas. Porque ti és cocteleiro, tamén és agora xerente da Escola Harina Blanca en Vigo, que é unha escola... Bueno, que é Harina Blanca? Bueno, Harina Blanca era unha escola que xa ten unha trayectoria de máis de 20 anos. Era unha escola que sempre se enfocou na cociña e que eu agora, desde fai casi 2 anos, pois lle estou dando uns enfoques totalmente diferentes e cambiando un pouquiño a palabra de escola, abrila. Estou facendo coctelería, que é o meu, o mundo barista, o mundo do café, que é outro mundo que está moi de moda en auxe, e a cociña, por suposto, e o tema de atención ao cliente, que é algo que me apasiona tamén, como atender un cliente, e a parte a xestión económica, que tamén queremos dar na escola, que é unha parte moi importante. Porque ti comezaches detrás da barra dun bar sen saber que te querías dedicar a ser cocteleiro. Sí, eu foi de casualidade, foi por circunstancias, cando era máis xoven, pois hubo unha época que non podía beber. Ah, sí? Sí. Mira, unha das preguntas que digo, podo comezar preguntándolle, bebes alcohol? Porque digo, imagina un cocteleiro que non beba alcohol, podería ser. Podría ser. É máis agora, que é unha tendencia o da Claro. coctelería sin alcohol, Sí. que está a máxima agora crecendo. Eu empecé no mundo da hostelería porque non podía tomar alcohol. E o único que facía era carrexar aos meus amigos borrachos á casa. Entonces vi unha oportunidade de ganar un extra, un sueldo, e me enganchou. Desde que entrei na barra, pois xa non me din despegado dela, como digo sempre. E despois ata montaches o teu propio local, o Cubos. Sí, xa fai no 2004, 21 anos, e apostei por algo que non había naquel momento. O mundo da coctelería era un mundo que estaba, como decía, máis oscuro, asimilábamolo a copa, alcohol, homes incluso, non? Non era moi conocida en Galicia a coctelería. Había 2 ou 3 locales en Coruña e en Vigo, e pouquiño despois fun profundizando e tal, pero non había moito onde poder ir a degustar Que está en cócteles. Lalín, ademais, non? Non sei se hai moitos locais dese estilo. Bueno, ahora cada vez hai máis locales, xente que traballou con nós, por exemplo, que montaron locales en Lalín, que fan coctelería, Javi en restaurantes, parrilladas, que foi campeón de España de coctelería. Cada vez, bueno, digamos que fomos dando visibilidade a un campo precioso, que a xente ahora sí que o demanda. E como fixeches para pasar de poñer un ron con Coca-Cola, que sería o que te pedira a xente normalmente detrás da barra dun bar, a decir, vou investigar sobre isto? Bueno, pois a miña pasión por ofrecer algo que non houbera. Eu sempre me gustou moito a creatividade, enfocarme como me gustaría que me atenderan a min e que me gustaría que me ofreceran, non? Entonces esa filosofía foi como empecé o meu primeiro negocio. Enfoqueime, pois eso, na coctelería. Non había nadie en Lalín que fixera unha coctelería de autor, unha coctelería moi personalizada. Tamén é verdad que o desconocimiento te leva por eses campos. A verdade é que moi ben, conectei moi ben ca xente, que digamos que eu empecéi sendo antes barista, o mundo do café me gustaba moito, ofrecer cafés de origen, pero era un mundo moi complicado, ofrecer un café e cobrar o doble do café estándar, bueno, pois a xente non xo apreciaba. Entonces vin que a coctelería sí que era máis fácil para conectar ca xente, cos clientes. E ao final en Lalín, que é un pobo máis pequeno, pois tamén tes que ir co mercado que tes, non podes facer todo o que che gustaría. E a coctelería sí que me enganchou, aí puden interactuar cos clientes, ofrecer novas experiencias, acórdome que cada fin de semana eu me poñía a mezclar algo novo, e moi ben, a verdade que ben. E ias experimentando pola túa conta? Sí, emborrachándome. Despois dicen os meus amigos, bueno, ti nunca bebes, pero eu realmente no Cubos desde que abrín, sí, polas noites, que era un momento de calma, é un momento que a mí me gustaba, estabas máis en paz, non había móviles, entonces era un momento de eu sentarme no sitio dun cliente, ver botellas, probalas e decir, veña, vamos por este lado. Sí. Beberías pouquiño, porque senón
Ou como fan, non? Co viño que o botan fora e non o tragan. Non, porque aquí... senón podes acabar fatal, claro, experimentando. Aquí trágase todo, non é como no viño. Aquí absorbémolo todo e tomamos e degustamos todo, sí. Pero bueno, pequenas cantidades por ir probando, Claro. porque como non os meus primeiros non tiña xente que me formara, a verdade é que eu criei-me que era moi raro que a xente te formara, porque tiñan medo que ti cando formabas a alguén, bueno, é que non o vou a formar porque vai a ser a miña competencia, vaime a crear outro negocio en frente, vai ser... eso foi algo que me sorprendeu moito nos meus inicios, e cando conocín, por exemplo, a xente como José Soto, que foi un pouco o meu primeiro profesor, Pablo de Cafés Ibonei, me sorprendía que alguén che enseñara o que sabía. Eu, de verdade, alucinaba, porque en Lalín eso non era tan común, ou en calquer pobo, ou cidade. E agora considero que un bo profesional nunca ten medo a formar, porque hai moitas cousas que nunca se poden copiar, como é o servicio. O servicio sempre vai ser moi personal. Entonces nunca tes que ter medo a enseñar e a mostrar o que sabes. De feito, tío, estás a facer agora. Sí, e ademais creo que o máis alto que podes chegar na profesión da hostelería é a poder compartir o que sabes e facer crecer a outros. Para min, ahora mismo, é o máis bonito. Sí. Porque eso que dis do trato, claro, do trato co cliente, ás veces sodes un pouco ata psicólogos, non? Da xente que vai ali. E sobre todo, pois nunha vila como Lalín, o mellor, xa cando entraban pola porta xa sabías o que lles pasaba, non? E que lle podía ir mellor para ese día. Sí, sí, de feito, bueno, anécdotas así de que vas conocendo aos teus clientes, que sabes tal. Por exemplo, en Carnavales pasoume cunha parexa que viña totalmente disfrazada, pero como pedían o mismo e se sentaron no mismo sitio de sempre, saqueinos por eso. Entonces sí que fas de psicólogo, claro. Ves a xente, a mí me gustaba falar moito ca xente, porque tamén era outra maneira de aprender. Antes, como viaxar era máis complicado, que viñera xente a enseñarche, eu cos clientes, pois, vou ir a Londres, Jaime. Pois, se vas a Londres, mira a ver que fan en este sitio, e me contas despois. Entonces eu interactuaba moito así con clientes que viaxaban polo mundo. Tamén era outra fonte de aprendizaxe. Eu estou a piques de ir a Nova York, se queres calquera cousa, xa me dis. Vale. Podo ir a investigar por ti e despois contoche. Seguramente estás nunha das cunas da coctelería. Impresionante, Nova York, sí. Cal é o cóctel ou a bebida que che pediron máis extraña? Porque, claro, terás moitas anécdotas. Pois sí, unha das máis extrañas e que me quedou gravada foi 2010, aproximadamente 2011, boom do gin tonic. Eso é outro tema. Sí, para falar moitísimo. Se me acerca unha pandilla e me dice unha persona da pandilla: oye, mira, me farías un gin tonic como que toma a reina Sofía? E eu, sí, é como o toma. Pois tómao con sacarina. Como? Bombay Safir con tónica suese sacarina. Eu quedei alucinado, dixe, non sei onde pudeches ver e tomar, pero sí que me sorprendeu moito porque non... Claro, ademais non leva azucre o gin tonic, é unha cousa moi rara. Non, o azúcar que leva, por exemplo, si a tónica é un dos refrescos máis azucarados do mercado. Sí? Pois non parece. Sí. Non parece polo amargor, non? Claro. Sin embargo, se ti analizas o contenido, as tónicas é do produto máis azucarado, sí. E me sorprendeu ese contraste de decir, vou a tomar unha tónica que xa é puro azúcar con unha sacarina, non aporta nada. Pero non sabe a azucre, o sea, non sabe azucarada. Non, pola quinina, polos componentes, sí. Claro. Que curioso. Pois diría calquera outra bebida que podería ser máis azucarada que... Sí, é algo que lle choca entre os clientes cando lle dices, no, ponme a tónica que non leva azúcar, que así coídome máis. Non, mira, casi é mellor que te tomes un iced tea ou outra cousa que vai ser mellor. Bueno, isto de autoenganarnos, non? É algo deporte nacional, penso. Sí, e ao final, pois eso, as marcas... As tendencias e as modas, ao final, se non profundizas, pois te levan a camiños que ao mellor son equivocados. E fixéchelle o cóctel, bueno, o gin tonic, e sentiuse como a raíña de Inglaterra, non? Eu considero... Era de Inglaterra ou de España? De España. De España. Pois como a raíña. Que os había conocido en Mallorca e tal, e que tomaba eso. E eu, bueno, vale, perfecto. O que se chocoume eso pola complexidade esta.
Claro. Bueno, que o dos gin tonics tamén é un mundo aparte agora mesmo. Houbo un boom no que o sea, os gin tonics eran, o sea, parecía aquelo máis unha ensalada, prácticamente, non? Que Eran ensaladas. claro, con ingredientes rarísimos, Sí. máis que nada pola estética, ás veces parecía tamén, non? Sí, todo. Eu son moi purista. Eu criei-me coidando a cotelería, dando valor aos produtos que tiña detrás da barra, non? Mm, Si ti compras unha boa xinebra, pois a mí me gustaba que degustaras ese produto, non? Por ujú, eso ten un valor, un precio, non? Se é máis caro con cousas, estaba tapando o sabor realmente do que pagabas. mm. Entonces, en esa parte sempre fui moi purista e no meu local intentaba que a copa fora o máis transparente posible. De feito, pois anécdotas tamén me decía a xente: "Oye, Jaime, pero non lle botas nada á copa?" Mira, vouche contar. Mira, o hielo está infusionado, purificamos a auga, non leva nada de sabor, unha tónica pois de cardamomo, unha tónica de lavanda que xa vai aromatizada, unha xinebra pois ao millor unha distiller gin que vai tamén con aromas. Paréceche pouco todo o que levas aí dentro e ao millor pois perfumaba con un twist de cítricos encima, pero claro, ti á vista non ves nada e lle chocaba a xente Claro, cando degustaban xa decía, buah, que explosión de sabor. claro, non é como que fago na miña casa, aínda que o pareza pola forma, non? Claro. Bueno, O que sempre podería gusta facer eu. máis que cho fagan que facelo na casa. Claro, por eso digo que ademais supoño que aínda que non o pareza porque non leva un montón de cousas dentro, é diferente, porque o que dis, Sí. ten unha tónica especial, botaslle algo que nos na casa, claro, despois dis, isto que non é tan rico, é Falta mellor algo, sair, non? Que che claro, decían faltalle na algo. casa, O meu falábamos. xeo é, pois bueno, o que merco no supermercado. Bueno, no meu caso non que teño máquina de xeo. Sí. O xeo moi importante tamén, non? Nestes. O máis importante no mundo do bar, e o máis maltratado, por desgracia, sí. Mm, O hielo para min é algo que coido moito, que fago hincapié á xente. mm, Cando estaba no local ou agora na escola, pois facemos o tema do xeo. ujú, Fago hincapié porque un mal xeo pois podeche estropear e arruinar un moi bo destilado. Entonces hai que darlle máis valor. mm. Cando fabricamos un hielo, xa cando se fabrica, pois ten que ser unha boa fabricación, unha auga purificada, molecularmente os hielos fagos moi lentamente para que se xunten as moléculas, que non haxa dilución á hora de traballalo. E despois a conservación. Eu vía cando facía formación por Galicia, visitaba locales e sitios, me daba pena ver o hielo pois ao lado de alimentos como croquetas, espinacas, ao final ese Mm. hielo absorbe todo o que ten ao seu alrededor. Entonces ese hielo xa vai aromatizado con Claro. cousas que non, Unha copa con sabor a croqueta, pois non, como que non o vexo. non o vexo moito, a verdade é que non. No. Vense cousas moi raras, pero non tanto. Claro, é importante tamén o tipo de auga coa que o faz, un montón de cousas, é que é un mundo Sí, complexo. purificar a auga que non nos aporte sabor é o valor fundamental do xeo. Eu con Ujú. esta máquina pois todas as impurezas se quedan na parte de arriba e che aseguro que si ves auga que ven, por exemplo, a auga da traída que teño traballado, na máquina ves como queda todo o residuo que trae a auga. É espectacular pois sacar eso e quedarse ca parte pura. Sí, sí. Ujú. Porque tes unha máquina de xeo, pero como é? Non será como a miña, claro. Non, é unha máquina de elaborar así bloques máis grandes, un proceso máis que ti modificas as temperaturas, polo que decía que sea máis compacto. Empezamos en -1 e acabo en -25, eso ao largo de casi 3 días fai que o hielo sea moi compacto e o podas utilizar perfectamente. Pero é moi grande, é Sí, como fas despois? casi teño que movelo ahora xa con grúas, o hielo grande, o bloque grande baixa 80 kilos e sacalo da máquina é complicado. Despois o que fago é cortalo con unhas serras japonesas e uns cuchillos e agora cunha serra eléctrica que desde fai uns anos tamén comprei para axilizar un pouco o corte e facelo máis rápido. Pero es un experto. Claro, nunca pensara en todo isto, realmente, sí, que pensara na importancia do xeo, pero non que se facía así, o que podías facer, bueno, ti porque te dedicas a isto, non? Pero unha serra xaponesa. Sí, son unhas serras especiales con os dentes especiales para cortar o hielo. Si ti eres un pouco mañoso, atemperas o hielo unha vez que o fabricas, deixalo reposar. E se lle das un corte recto, non? E despois o golpeas, eres capaz de cortar o bloque en línea recta hacia baixo. Con un pequeno golpe arriba, Ajá.
podes cortalo. Unha vez que a tempera un pouquiño, é espectacular, é Eu moi quero ver bonito. iso. Pois cando queiras xa sabes, estás Quero velo, invitada. porque claro, despois, claro, tamén o tamaño do xeo dependendo da copa, non? Ou do cóctel que fagas. Sí, o tamaño do hielo é outro factor importante. Eu, por exemplo, para un gin tonic facía un bloque de 250 gramos de auga. Entonces eso fai que canto maior é o hielo, tamén o contacto é menor. Entonces había menos dilución. Sí, sí, o tamaño importa no hielo. Claro. Sí. Bueno, claro, importan moitas cousas nas copas ao final, non? Nos cócteles que se fan. O vaso tamén, supoño que tamén é importante. Tamén, o vaso tamén. E antes que, eu lembro cando sempre era todo en copa de tubo, Vaso de tubo. bueno, que claro, agora xa está como un pouco máis desaparecido. Sí, bueno, outro día axudándolle a meu irmão no seu local, a verdade é que veu un cliente e dixo: "Teredes vasos de tubo?" E eu: "Pois claro que sí, é o meu vaso." Eu cando empecé na hostelería, aí ves tamén a evolución da coctelería e do bar. Antiguamente o vaso de tubo era o rei das barras, non? Antes reinaba, pois eso, a rapidez, o vaso de tubo. Ahora cambiou a copa balón, ahora xa hai diferentes vajillas según o tipo de degustación que queiras facer, pois xa atopamos máis amplitud. Sí que é certo que agora sí que se ven menos. Ou en según que sitios sí que se ve menos, non? Quizáis está Sí. este que é un pouquiño máis grande. Ahora vese Demais. máis o ancho, que eu particularmente é o meu vaso favorito. Un vaso alto, un Collins, para degustar me parece o máis interesante. Sí. E cal é o ingrediente como máis extraño que utilizaches nun cóctel? Uf. Ou menos habitual, digamos. O primeiro que usei así que conocín a citronela. Ajá. Digamos que por eso me abriu moitas portas. Cando conocín o meu profesor, pois faláballe, conocín a citronela, claro, era un botánico, falamos de fai 15 anos atrás, 16, que atopar citronela, limoncillo ou lemongrass, que son cousas diferentes, que a xente o confunde e pensa que é o mismo incluso. Así, facendo unha formación de perfumistas, vin que cada erva era diferente, que aportaba uns matices totalmente diferentes. E o primeiro botánico que usei ali no Cubos pois foi unhas raíces de citronela, que en Asia, a través dunha amiga asiática, ademais, que viña e me dicía: "Jaime, tes que probar a citronela, que en Asia é moi usada, se utiliza moito na cociña como un sustitutivo do aceite." E eu, bueno, pois a ver se a consigo aquí. Buscando, fun conseguindo, pagando unha locura por un produto que, claro, era realmente difícil de conseguir e de traer. E a verdade é que é moi interesante. Por exemplo, nun gin tonic, pois che aportaba as notas cítricas, a citronela, e non che rompía a burbuja do refresco, da tónica en este caso. Entonces, pois tiñas o cítrico e a burbuja á vez. Entonces era moi interesante e sobresalía sobre un limón, unha lima. Sí. Un curso de perfumistas, dixeches. Sí. E iso? Bueno, ao final intentas aprender de todos os campos para levar, como fan agora os cociñeiros, non? Que traballan con químicos, biólogos, filósofos. Pois eu tamén intento ir a outros campos para sacar o meu proceso creativo e leválo ao meu campo, sí. Claro, porque o aroma é moi, claro, é moi importante tamén nalgúns. Sí. O máis importante. O máis. Ah, sí? Eu toda a miña coctelería sempre aromatizo. De feito, fago uns perfumes que creo con unha base de alcohol puro de 96 grados porque o sabor percibímolo pola nariz, non está na boca. Ti si tapas a nariz, pois sería irreconocible todo o que comeras. Por eso, cando estamos resfriados, nos costa moito percibir e apreciar os sabores, non? O sabor. E iso é porque está na nariz. O olfato é moi importante. Por eso eu sempre me gusta perfumar todo porque é o primeiro que che impacta no cerebro. Sí. Que interesante, claro. Non o pensara, pero ten todo o sentido do mundo, claro. Sí, sí, é moi importante. Eu que me gusta facer ahora moitas catas e tal, gústame pois tapar os ollos á xente, non? Taparlle a nariz, métolles, por exemplo, pois un terrón de azúcar, non? Con canela, que é algo que das descifrado rapidísimo, non? E me gusta moito xogar con eso porque non saben descubrir o que están comendo. Destapan a nariz e xa dicen: "Buah, que dulce, azúcar, canela." E claro, ves, é o chispazo de descubrilo. Por eso a nariz e os aromas son tan importantes. Como é o das catas que estás a facer?
Bueno, as catas estou traballando pois con un amigo pastelero, por exemplo, ou facendo colaboracións con cociñeiros, creando así maridaxes, sobre todo o mundo do whisky, que é o que máis me gusta. E nada, darlle a catar á xente, a cegas, de diferentes formas, e nunca sugestiono as miñas catas, pois non che vou a contar de primeiro, vamos a descubrir notas de vainilla, caramelo, porque senón xa te estou sugestionando, non? Entonces intento que a xente primeiro anote. Despois facemos outra valoración, vemos, e entre todos, pois decimos que aprecias ti? Bueno, pois eu caramelo, eu tal, e xuntamos todo. E o bonito das catas así é que a xente ás veces, as marcas, sugestionanos moito, os precios tamén. Sí. Normalmente nas catas o que suele gustar, pois realmente non é o máis caro sempre. Entonces por eso me gusta facer ese tipo de catas, porque aí a xente descubre realmente o que che gusta. Claro. É que o paladar tamén se educa, claro. Tamén. Para catar, ao final, pois é a túa experiencia, non? Todos temos experiencias, eu se non probei a vainilla nunca vou a descubrir vainilla, non? Nunha cata. Eso é o teu aprendizaxe que fagas. A min gústame moito traballar con botánicos e estalos olendo constantemente para aprender eses aromas e memorizalos na mente, sí. E poder xogar con eles, non? Claro. Despois crear cócteles, imaginarte un sabor, leválo a cabo, non? Eso que poucas persoas consiguen facer ao final nesto, pero sí que intentar imaginalo e leválo a cabo, pois creo que é realmente un bonito traballo e unha obra de arte. Porque, bueno, hai moitos cócteles que coñecemos, pero tamén hai moito espazo a xogar, non? E a probar e a innovar, ou non? Sí. A cotelería, se algo me gusta, é por eso, que non ten fin, é un mapa blanco que ti aí. De feito, o meu proceso creativo é unha cartulina blanca e desarrollar desde unha idea central e empezar a desarrollar cousas. Comezas cun papel en blanco. Sí. O sea, non probando, directamente, primeiro, escribindo. Sí. Ah? Eu como me iniciei, como non tiña redes sociales, internet era o xusto, pois eu anotaba todo o que creaba ao principio. E que me dera ter eses apuntes, porque ao final foron desaparecendo e é unha pena, algúns sí. Pero sí que o meu proceso de creatividade era ir anotando dunha idea, pois hoxe quero facer un cóctel refrescante, non? Xuntaba cousas que me aportaran eso. Entonces era cuestión de ir unindo eses puntos e ir sacando cousas. Buscar a vajilla apropiada, a temperatura. Un cóctel pode ser frío, pero por que non servilo quente? Entonces eu facíame moitas preguntas. Eso foi o que me levou a sacar os meus procesos creativos así. Claro, e fixeches algunha vez un que a ti non te gusta, pero que é un bo cóctel? Porque despois tamén están os gustos. Sí. Non? Ou non, ou ti só fas os que che gustan. Non, eu fago todos os que lle gustan aos clientes. Moi ben, claro. Sempre que o sepa facer, sí, gústame cumplir a expectativa esa, como vos decía, o corpo a corpo, non? Gústame moito que escoitar ao cliente e desarrollar. Ao momento che creaba, ao mellor co que tiña ali na barra, pois veña, con isto e isto, vou no probar primeiro eu, non vai a ser que estea moi malo. E me gustaba moito esa parte do bar, de sacar o conocimiento que levas dentro no momento, non? E si hai cócteles que non me gustan. Por exemplo, o Bloody Mary é un cóctel que lle din oportunidade en Barcelona, en Madrid, en Galicia, e non me gusta. Estou totalmente contigo. Sei que hai moitísima xente que lle encanta, ademais a quen lle gustalle moito, pero a min é que non podo. Pero por que? Porque o zumo de tomate non... Non, o zumo de tomate non me gusta, e o tomate solo na ensalada. Verdad? É que non é zumo, o sea, parece que vas tomar uns espaguetis, que eu entendo que, claro, que en o escoite sexa moi fan dirá, pero que dice esta persoa? É algo moi rico, ademais, creo que senta moi ben en días de resaca, tomalo o día seguinte di que vai moi ben, non o sei. Pero a min é que me parece... A min creo que me daría máis resaca. Sí. Sí. Non... Tío, que és un especialista en whisky. Sí, é o que máis me apasiona. É no que máis me formo agora. Tes un proxecto de facer un whisky propio? Fíxeno, fai uns anos colaborou comigo Antonio Flores, que é o enólogo de González Vías, me preparou unha barrica de 96 litros. Foi un soño cumplido, non me esperaba a súa axuda,
Isto naceu por ofrecer algo novo. Como me gustaba o whisky, seguía moito as destilerías, os procesos, decía, bueno, por que non facer un whisky en Galicia e darlle o toque galego, non? E dixen, por que non comprar unha barrica? Se a madeira veñen a buscar os escoceses as destilerías aquí ao noroeste de España, veñenos a buscar as millores madeiras galegas. Ao final, parte dos whiskies escoceses pois levan alma de España, non? E dixen, como calquer cociñeiro tamén que sempre busca crear un plato único, dixen, bueno, pois por que non buscar un produto único e a ver se busco a colaboración, como facer eso de un whisky añejado en Galicia. E pouco a pouco, pois, fóronseme abrindo portas e ao final saquei un produto pois que realmente creo que gusta e gustou moito, sí. Que orgullo tamén, non? Algo teu. Sí, a verdade é que me sinto moi orgulloso de eso, de que gustara tamén, de crear algo que en Galicia temos moita calidade, non? Na cotelería sempre se fala de Madrid, Barcelona, Bilbao, incluso cando montei a estación de cotelería do Cubos, era unha estación de 3 metros, non? E encarguei a un rapaz de Barcelona que montan as mellores estacións de España de cotelería, e cando chamei para pedirlle unha estación desas dimensións, como eu a quería, ademais, me dixo, moi ben, esta barra que vai ir para Madrid, Barcelona, Bilbao? Non, mira, isto vai ir para Lalín, Pontevedra, Galicia. E claro, sorprendía, sí, claro. sorprendía. Porque en Galicia é verdad que o mundo do cóctel pois non estaba tan desarrollado. Pouco a pouco foise desenvolvendo, non? Sí, ahora hai grandes barmans, hai grandes profesionales, cada vez hai máis locales especializados e xente moi preparada. Sí, sí, aquí temos tamén referentes. Hai profesores de hostelería como Diego Mosquera, que foi no seu momento un referente a seguir, que montou en Santiago Baobá. Foi unha cotelería de gran nivel, estuvo entre as millores de España, entonces pouco a pouco aquí está vindo grandes profesionales. Sí. Falando do whisky, eu estive na destilería de Jack Daniels en Tennessee. Que a mí era moi curioso, porque, bueno, estiven porque o meu irmán vive por alá, por Nashville, por desgracia, moi lonxe, pero aí está. Daba clases de español na destilería, entón, cando fomos a boda, pois dixeronnos, pois vive por aquí e facemos vos unha visita, tal. E o máis curioso é que no condado, onde está, que é o segundo condado máis pequeniño da zona, non se pode beber alcohol. Sí. Entón, vas facer a visita, explícanche todos os procesos, pero non podes probalo. No momento da cata danche un pouco de limonada. É unha cousa que me volou a cabeza, porque digo, en serio, pódese facer, non se pode vender, se vais uns kilómetros máis adiante, xa sí. Pero sí que me parece moi curioso. Eu, de feito, tuve a oportunidade de conocer a Chris Fletcher, que é o actual maestro destilador de Jack Daniels. Conocino en Barcelona, porque son cónsul así tamén, colaboro con Jack Daniels facendo formacións, falábamos deso, que era super... Sigue así, non? Bueno, porque eu fun hai, non sei, 10 anos ou mellor, pero penso que sigue así. Sí, sigue así, non cambiou. Unha cousa moi curiosa, porque ademais todo o whisky Jack Daniels que vai ao mundo faise ali, parece ser, non? Sí. Sale todo de ali. Americano, whisky americano. Sí, porque ademais é un condado moi pequeniño. Sí. E a verdade é que foi moi interesante. Eu nunca fora a unha destilería. Lembro moito os olores. Claro, hai uns olores moi fortes. Ves, a nariz, os aromas quedan gravados ao final. Sí. Xogamos cos recordos, por eso a cotelería é moi importante. A min gustábame recordar sabores da infancia. A veces facía cócteles enfocado a eso, os olores. Eu cando visitei Jerez de la Frontera, cando lle levei a barrica a Antonio para preparar o whisky, eu agora cando huelo así algo de Jerez, algún brandy ou tal, me transporta a esas bodegas. Lembras cando foi a primeira vez que bebiches ou que te emborrachaches de pequeno, de novo, de adolescente? Hai que beber con moderación tamén, hai que dicilo, pero lembras esa... Lembro a miña primeira copa, donde foi, con quen. Sí, ademais foi en Silleda, nun local que se chamaba Paz Géminis. Iba con dúas amigas de miña nai, maiores, ali tomei a miña primeira copa. Como non, creo que é un clásico, licor 43 con cacaulá. Con cacaulá, claro que sí. Licor 43 ou Baileys con cacaulá. Como é Malibu con piña, tamén é moi típico.
Malibú con piña foi o meu peor desastre na Sí. vida, E non lle xustamente. faz unha homenaxe a esas primeiras... Tens que facer un cóctel que sexa unha homenaxe a esos primeiros combinados raros que tomamos todos bueno, na infancia non, na adolescencia, Sí, sí, na sí. xuventude. En eso me enfoquei, que era o que eu iba conocendo e as miñas primeiras mezclas iban por aí. Licores dulces, Claro. Control, Licor 43, triples secos, e despois o Malibú é que foi un Sí, eso é pelotazo. unha cousa, sí, sí, a verdade é que Sí, sí. era... Sempre se pedía o mesmo, 11 ademais. copas me tomei nunha noite de Malibú con piña. Non fagades iso na casa, nunca 11 copas, Quedoume grabado o número, pero sí pero que non cheguei a emborracharme nunca na vida de perder o control e tal, pero creo que esa noite facía monólogos eu solo. É o que seguramente. fixera falta, sí, sí, sí. Eu lembro que a primeira vez que probei alcohol foi... Penso que era nun aniversario de alguén, unha festa de cumpleaños de alguén, estaba na casa da miña avoa e vin un vaso de viño tinto, eu pensaba que era Coca-Cola, era pequena. Entón lembro collelo, bebelo así, pero dunha, e dicir, que é isto, non? E claro, non me gustou nada, porque eu estaba agardando o sabor da Coca-Cola e probar viño que non sei cantos anos debía ter, pero 7 anos ou mellor. E penso que por iso non bebín viño tinto ata hai pouco, que agora sí que me estou aficionando, pero non me gustaba. E penso que tiña que ver un pouco con esa impresión que me deu esa vez. Sí, eu o viño a verdade é que nunca me tirou tanto, non? Pero sí que as botellas de whisky na casa que sempre se poñían na parte de arriba para Sí. non chegar e tal, sí que me apasionaba máis ver eso. Sí que é verdade que nos meus primeiros inicios non solía beber e non podía. Tuve aí unha época no 2006 que a raíz dunha operación na cabeza, tiña crisis epiléticas, e botei un tempo que non podía beber. Porque me chegaron a decir, bueno, temos que te operar, porque vas a perder a vista e a memoria. Isto é algo que pouca xente sabe. Entonces, bueno, despois de 2 anos de abrir o Cubos, unha coctelería, un sitio espectacular para degustar algo, non? Pois me chocou. Pero é verdade que esa experiencia me sumou, me axudou moitísimo, incluso eran carnavales, era ahora, pois fai xa no 2006, xustamente no hospital eu sempre era moi de disfrazarme, non? Ai, No bar. non me pegaba. Pois Que sí, foras sí, moito de incluso tuve disfrazar. un bar de copas, un pub, nos disfrazábamos, creábamos, e eu dixen, jolín, este carnaval tocoume aquí no hospital, eu se conseguira un disfraz, pois aquí me disfrazaría e hasta serviría cócteles. Pois xustamente a rapaza que estaba ao meu lado dixo, pois eu consigo un disfraz. E foi a xefa de planta, Chus, que daquela, na planta número 3 era Chus, no hospital clínico, e dixo, mira, si se quere disfrazar Jaime, que se disfrazca. Así que imagínate como era eu. Eu estaba en calquer sitio menos na miña habitación. A raíz de eso, pois collín, baixei á librería, me comprei un saco de caramelos disfrazado de payaso e empecé a repartir. Para min esa foi a experiencia máis emotiva máis bonita que viví na miña vida. Poderlle sacar unha sonrisa a alguén que estaba enfermo como a min, compartir, por eso me gustaba moito da coctelería, o de compartir, por eso ahora sendo director dunha escola, creo que o de compartir é realmente o que te fai máis grande. Sí, sí, para mí foi a experiencia moi boa. O sea que en vez de cócteles, porque non podías, claro, nese contexto, ibas repartindo caramelos polas habitacións. Sí, sí, E a a xente verdad. tiña que flipar, claro, de que ías disfrazado? De payaso. De payaso. Así que imagínate, o disfraz iba moi acorde ás payasazas e a repartir caramelos por aí. Eso. De feito, hai un dos cócteles que facía no Cubos que lle poñía unha nariz de payaso no borde da copa para que a xente ao final collía esa nariz, é o típico da hora, non? Que os cócteles agora vivímolos máis un pouco pola foto, pola experiencia. Entonces a xente collía a nariz e sacaba unha foto. Entonces para min era algo que me xeneraba valor tamén, non? Claro. Recordando a esa época miña que había vivido. Tamén o facía. Segundo que dis, a empatía parece como unha dos requisitos indispensables para un cocteleiro ou para un camareiro, pois para poder ser un bo cocteleiro, non? Sí, eu creo que a empatía é eso, que saber escoitar ao teu cliente, tratar de cumplir esa expectativa, eu creo que é o máis bonito e o mellor que podemos facer. Eu como digo, o cliente sempre ten a razón? Non.
pero hai que deixar que se equivoque honestamente e con dignidade. Como decía, facerlle ver que está equivocado, nunca poñerte por encima del, pero sí que vexa que, pois sí, tiñas ti razón. Supoño que claro, cando dan ese primeiro trago, supoño que te fixas moito na cara que pon, porque hai cousas que non se poden Camuflar. non se pode camuflar, que non podes mentir, non? Sí. Eu sempre que poño o cóctel dou a volta e tal, e tan pronto o beben xa miro Xa por os sabes. ollos porque xa sei se está ben ou está mal. Sí, é fundamental eso. Dicías antes que os cócteles en alcohol, non? Tamén é algo que está agora medrando. Moitísimo, sí, eu tuve a sorte de ser embaixador de unha gama de siropes e pulpas, sí, de Monín. Desarrollábamos coctelería sin alcohol sempre, e agora nos últimos anos cada vez hai unha demanda moi alta. Sí, é unha tendencia que está en crecimiento. Sí, bueno, tamén está moi ben, non? Porque hai xente que non bebe ou non pode beber ou non lle gusta, pero ás veces tamén desfrutar deses sabores, da combinación de sabores, como un cóctel, ao final tamén é a destreza de quen o fai, non? Isto, Sí. pues, como de James Bond, non? De mesturado pero non axitado ou algo así. Pues, Sí, axitado non mezclado. exacto. Sí. Que ten o seu sentido tamén iso, non? O proceso, como mimar ese produto. Sí, según o que busques, pois tes que buscar un camiño, non? Si ti vas a crear un cóctel donde todo ten a mesma densidade, pois ao mellor un vaso mezclador eche máis idóneo que unha coctelera para usar e conseguir pois elaborar unha mellor mezcla, non? Depende eso, un pouquiño dos ingredientes que vayas a traballar, buscar o método máis adecuado. Esta culler do gin tonic que ten como unha espiral tamén ten o seu sentido. Ou se o faga unha casa non ten sentido. Ten sentido para mezclar, pero o de botar a tónica pola cuchara como se facía, que eu mismo reconozco que o fixe, e a día de hoxe creo que non se debería, debería estar prohibida con multa. Ah, sí? Sí. Por qué? Porque botar a tónica por unha cuchara, ao final o que intentamos ca tónica manter o carbónico, a temperatura, que sirvas fría, que se manteña o gas todo o tempo, pois con ese método ti o que faz é unha caída. Entonces isto é física, é química. O que estás rompendo cunha trayectoria que está caendo máis bruscamente a tónica e rompendo o carbónico. Entonces o que se debe facer é pola cuchara deslizar o máis abaixo posible, incluso se tes o hielo moi arriba xa directamente e sin problema. Pero bueno, cousas que salen, modas que se crean e que realmente non nos levan a nada bo. Sí. Ah, non? Estás totalmente en contra de Sí. De feito, e de que máis cousas estás en contra, que me gusta a mí saber? Bueno, estou en contra de servir mal, non? De non ser honestos. Creo que na hostelería aí é un campo que debemos facer máis autocrítica. Ás veces eu falando con amigos, no, é que o cliente lle ofrezco isto porque non sabe. Como que non sabe? Pero aí é a túa labor como profesional, que sepan, non? Eu fixe moita divulgación e formación no meu local cando empecéi, porque o coste dunha copa pois, era o doble de calquer outro local que había no pobo, entonces tiña que facer esa labor. Tiña que educar o meu cliente, entonces e facelo que valorara o meu traballo, o bo, non? Que é polo que estás pagando. Entonces, na maioría da hostelería, sobre todo a antigua hostelería, como que o cliente non era importante, que eu a este doulle o que quero, eu e tal. Eu eso non. Estou moi en contra deso. Sí. E crees que a xente xa está un pouco máis educada, que xa valora máis un bo traballo? Sí, por suposto. E agora que temos unha arma como é o teléfono móvil, que temos toda a información, sí que agora é máis difícil, non? Engañar a un cliente, porque hoxe, pois miras, por exemplo, unha botella de viño, unha botella de whisky, agora sabemos o que vale ao momento, non? Eso de cobrar como antigamente o que querías e tal, pois eso tamén se erradicou, se eliminou, e creo que agora a hostelería que está vindo é de máis calidad, a xente máis preparada e mellor, sí, máis honestos. Ti fuches campeón de Galicia de coctelería, era en dixestivo e aperitivo, pode ser? Sí. E subcampeón de Gin Tonics de España. Como é un concurso de coctelería? É que eu imagino, claro, todos vimos a Tom Cruise. Supoño que estarás... Cóctel. Como non? Non sei se ten algo que ver, pero que se valora?
Supoño que é unha mezcla de Pois, cousas, non soamente o sí, sabor, non? depende que tipo de concursos. Ahora hai moitos, por sorte, ou por desgracia, que tamén podemos falar deso. Falaremos. Un concurso, pois, para min creoume ilusión, aprendizaxe, non? Mm. A primeira vez que fun ao concurso, unhos días antes eu aínda estaba dicindo a palabra vou ir ao Campeonato Galego de Coctelería, un rapaz que nunca saliu de Lalín e tal, e que iba a ir a competir a Santiago a un escenario novo. Ujú. Pero os concursos hai diferentes, según que tipo de concurso, pois che piden uns desafíos. Entonces, pois cada ano, por exemplo, en Agaba, que é a Asociación Galega de Barmans, creaban unha modalidade. Pois este ano é aperitivo, para o ano dixestivo, para o ano trago largo. Entonces ti tiñas que te adaptar a esas bases e crear o cóctel en ese perfil. Sí, sí. Valoran, ademais de que este rico, tamén pois a posta en escea, como explicas, ou non, simplemente probar En como este quedou. concurso, por exemplo, en este campeonato sí se valora todo. A parte técnica, como elaboras, como colles unha simple pinza, se valora a elegancia, Ajá. o axitado, que non desperdicies nada, que non manches unha copa, que non vaya sucia, que non derrames ningún destilado cando sirves, cando botas na coctelera, é moi técnico, e despois hai un xurado degustador que está en outra sala, que non sabe de quen é o cóctel, e o proban e puntúa. E é un pouco, o ganador do campeonato é a suma de todas esas puntuacións e valoracións. Sí. E como viviches esa Moi competición? ben, Sí. encantábame concursar. Despois do primeiro, Claro, que sí, nervios, sí, me daba aí unha adrenalina e ademais che xenera unha ilusión pa estar no teu negocio e seguir creando. Eu os concursos os tomei como algo de aprendizaxe, de ilusión, de compartir. Que fas ti, como fas. Entonces para min os concursos eran moi didácticos. Interesante. E aparte que non estás tan de acordo? Pois que agora hai tantos concursos e hai tantos campeóns de España que dentro de pouco non vamos a coller no país. Xa. Esa é a parte que non me gusta dos concursos, que se premia. Ahora moitos profesionales non se enfocan en crear cócteles para os seus clientes. Enfócanse en crear cócteles para os concursos. Entonces creo que ese é o fallo. O fallo por parte das marcas, que eu entendo que buscan, e as marcas nos axudan moito, non? Nos dan visibilidade. Pero creo que os concursos deberían cambiar o enfoque. Deberían premiar máis a labor profesional, o día a día dos profesionales, e non tanto o concurso de un día. Porque eu podo ter un bo día, por exemplo, no campeonato galego. Pois xustamente no 16 non contaba nin competir, que foi de casualidade, son campeón galego de casualidade, porque un dos meus barmans se botou para atrás un pouquiño, botou así, dixo, non vou a ir este ano, e eu había dito que íbamos ir e dixen, bueno, pois vou eu. E xustamente non era para competir, e foi o ano que ganei todos os trofeos, que nunca nadie hasta ahora ganou todos os trofeos, mellor decoración, degustación, a técnica e o campeonato. Entonces, de casualidade, pois mira, fun campeón galego. Por eso me dá pena, porque si me abriu moitas portas, che dá publicidade, pero eu digo, e se non houbera ganado o campeonato, sería igual de bo. Entonces eu considérome bo igual, houbera ganado ou non. E entonces os campeonatos teñen esa labor de que o gana se cree moito e o que o perde ao millor pois se desvalora, non? Entonces esa é a parte que non me gusta dos campeonatos e que deberíamos revertir e cambiar. E valorar máis a labor do día a día. A labor do día a día, ti agora estás en Vigo, es como xerente, non, de harina blanca, e antes estabas en Cubos, non, en Lalín. Chamaronte directamente cando estabas traballando no teu propio local. Foi unha decisión moi difícil? Sí, foi unha decisión, bueno, medida, tamén moi necesaria para min, porque no Cubos ahora, que é algo que parece que choca, os que me conocen, que saben, é que ti no Cubos eras creativo, che gustaba, me sigue gustando, pero como que estaba un pouco limitado en Lalín. Eu sentíame, o meu local tiña unha cristalera enorme, non? E esa cristalera había como unha cárcel para min, porque ao final o mercado era moi bo. A verdade é que dou as gracias aos meus clientes que tuven en Lalín, que moi bons, de moi boa calidade,
pero era un mercado moi pequeno, non? Entonces non desarrollaba todo o que iba aprendendo. Apareceu a oportunidade de ser director dunha escola de hostelería, que creo que agora é o máis bonito. Unha escola ao final formas, compartes, non mo pensei, dixen, pois isto pode xenerar outra vez ilusión en min. Eu sempre lle dixen a meus pais que o día que perdera a ilusión no meu negocio o pecharía, o deixaría. E así foi. Hubo un momento que dixen, aquí xa non teño ilusión, xa emborrachei aos do meu pobo moito, e vou a Educaches buscar. tamén os Sí, educaches un sí. pouco. A verdade é que sí, que desa parte me sinto moi orgulloso da honestidade, de servir, de cumplir a expectativa. A sorte que tuve que o 90% dos meus clientes cando entraban ao local me decían sempre, Jaime, o que ti queiras. O xa, entonces, eso dache de que estás facendo unha boa labor no teu día a día e estás cumplindo esa expectativa do cliente. E para min eso sí que era a maior satisfacción. Pero non pechou o local. Non, de feito agora reformou no meu irmão e meu irmão sigue con ese legado Tiene e unha casa. esa calidade e sigo Claro. colaborando con el, axudándolle na elaboración de novas cartas, novos conceptos e a verdade é que incluso agora está espectacular o local. Merece a pena visitalo, ten unha colección de whiskies espectacular, ten unha das mellores cafeteras do mundo para facer café, coidase moito a materia prima, a limpieza, e como local eu sí que é verdade que non o cambio. E que o que máis te motiva de dirixir esta escola? Supoño que tamén ademais estás en contacto con moitos profesionais punteiros do sector da hostelería. Sí, ca escola ábreche outro abanico, xa non eres un simple camarero, a verdade é que sí que cambia. Agora estás nunha empresa, xestionar unha empresa non é xestionar un bar. E desde a escola, pois, che abre portas a traballar con todos os profesionales. Fai uns meses estuve con Ferran Adrià, con Joan Roca, con José, e che permite crecer moitísimo e despois compartir. Que eses profesionales veñan á escola. Para min o meu soño é traer aos millores profesionales da hostelería que compartan as súas experiencias, as súas vivencias e que non lo transmitan aos novos alumnos que veñen. Sí. Un sector ademais moi complexo, non? Porque ás veces conciliar a vida laboral sendo hostaleiro coa persoal é complicado. Moi complicado. Realmente eu din todo pola hostelería. Eu recordo cando empecé con 20 anos que me chamaban os amigos temos un cumpleaños, temos unha festa. Non podo ir. Claro. Pero sí que volvería a facer e a recompensa que obtuven tamén é moi boa, moi satisfactoria. Pero sí que realmente cando queres ser un bo profesional che absorbe moito da túa vida a hostelería. Bueno, agora de feito están demandando, o sea, o sector demanda profesionais formados, non? Porque moitas veces a xente que traballaba no sector non eran apaixonados polo seu traballo, digamos, e tamén ás veces a remuneración non é a que debería ser. Entón, bueno, que está nun momento un pouco complicado, non? Sí, a hostelería foi sempre como un refuxo. Non se profesionalizou. Cando eu empecé, pois era eso. Non sabes facer tal? Pois veña, pa camarero vale calquera. Pa camarero realmente que non vale calquera. Hai que ter unhos dons. Hai que saber. Hai que ter cultura, hai que saber escoitar, sobre todo. É importantísimo escoitar o teu cliente, darlle o que busca. Entonces non todo o mundo vale, nin todo o mundo está disposto a escoitar. Agora, últimamente, sí que hai demanda, a demanda que hai é de buscar profesionales. Eu considero que a hostelería espero que vaya a menos, pero de moitísima máis calidade. Sí, por esa falta tamén de personal. Espero ver eso. Sí, máis calidade. Que retos tes como pro teu futuro, non? Porque estás agora aí, tes un abanico de posibilidades de moitas cousas, pero se pensas nun futuro, gustaríache voltar a hostelaría, a ter algo teu, ou estás moi ben onde estás? A verdade é que agora estou moi ben ca escola, pero sí que non descarto nun futuro un pequeniño local como esa cultura japonesa de personalización, de non masificación, de un local 15, 20 personas moi ben atendidas. Ese sería un bonito soño para min.
Pero ahora é verdade que ca escola estou super entretenido organizando cursos, organizamos cursos ca Xunta para desempleados, cursos ca Fundación 11 para discapacitados. E a verdade é que tes un abanico moi amplio. O que sí me gustaría crear algún día na escola pois é un pouco un centro de formación de laboratorio para os profesionales, que tuveran un sitio estratégico donde desarrollar cousas, porque ás veces nos locales, por falta de espacio, tempo ou economía, porque hai máquinas que non che compensan compralas, sí que desde a escola me gustaría traballar e estar en contacto coa hostelería real, non? Ter un punto, oye Jaime, necesito a escola, necesito a aula para crear un destilado, para facer unha maceración especial, para crear, non sei, unha fermentación, axudarlles, que eles ao mellor non teñen o tempo, e eu agora como escola si podo permitirme ter ese tempo para eles, e ofrecer ao final aos clientes novos conceptos, novas bebidas, novas cousas. Sí. Creatividade, non? Moita creatividade, vexo, no... Sí, sí. Creatividade dentro da sostenibilidade, que agora está tan de moda tamén. Ás veces non hai que estar sempre tamén creando, non? Crear é moi difícil, innovar, facer cousas como fixo Ferran Adrià ou estes gurús da cociña, é complicado hoxe, pero sí que darlle unha volta aos conceptos, as modas van ir cambiando e alternando sempre, darlle o teu punto personal. Eu considero que non hai que estar sempre na cima creando cousas, pero sí que dándolle toques personales, sí. Sí. Que dirías que é o que está de moda agora? Que está de moda ahora? Bueno, ahora está de moda a sostenibilidade, o produto de quilómetro cero, Que o ser... vaya que sexa máis que unha moda, tamén iso. Sí, sí, moi necesario. O cero desperdicio, que tamén na escola traballamos moito. E o tema de pouco alcohol, non? Saliron novos destilados e cada día se está traballando tamén nunha liña de graduacións máis baixas, ginebras como hai agora, con cero graduación alcohólica. Esos son modas e tal que eu creo que veñen para quedarse, porque os clientes agora demandan eso tamén. Bueno, sí. Forma parte tamén dun estilo de vida, non? Que parece que agora se está fomentando, que é certo que o alcohol en grandes cantidades non é bo. Non, eses 11 Malibús non son bons. Claro, non os recomendamos No. para nada. 11 de nada, en realidade. Pero, claro, entón sí que, bueno, neste caso é unha moda que o galla tamén estea para quedar, porque, bueno, hai opcións de seguir pois, innovando, bebendo cousas de calidade sen necesidade de emborracharse, non? Porque a cultura de emborracharse tamén... Do vaso de tubo. Claro, do vaso de tubo, de canto máis barato, da igual o que sexa mellor, porque así podo beber máis, non? Creo que tamén é importante, non? Que pasemos un pouco esa esa fase, tendencia non? foi... O boom do gin tonic favoreceu eso moito. Menos cantidad e máis calidad. A xente agora prefería salir e tomar 2, 3 gin tonics vos, que ao final te gastabas o mismo que tomándote 8 copas normales e un pelotazo. Atopaste mellor. Claro, en eso sí que avanzamos e avanzouse para mellor. Sí, sí, sí. A xente demanda menos e moita máis calidad. Máis experiencias, sí. Alégrome de oír eso, a verdade. Sí. Sí, porque, bueno, ás veces... É complicado. É complicado, sí. Sí, bueno, en momentos, pero sí que é certo que penso que, bueno, non sei tanto, pero creo que a mocidade agora mesmo non bebe tanto como bebíamos igual hai uns anos, outras xeracións. Non, Dame non. esa sensación. Eu que levo casi 25 anos así relacionado coa hostelería, vin eso de servir copas, a barrer, a tomar en cada local unha copa obligatoriamente, parecía que salías obligatoriamente para beber, non? A cada sitio. Para emborracharte, ademais. Ahora o sea, non. Ni sequera para desfrutar da copa, falar, e mentres tanto... Non, había como un pouco esa ahora cultura buscamos sitios que nos ofrezcan algo diferente, o tema das fermentacións. Ahora estáse traballando, por exemplo, Esther Merino, que é unha gran profesional, non? Está traballando con novos conceptos, novas formas de facer e crear bebidas. Eso creo que vai a vir moi rápido tamén. E que sitios recomendarías de Galicia para tomar un bo cóctel, ademais do Cubos, por suposto? Bueno, pois ademais do Cubos, pois temos en Vigo a sorte
de ter a Bitter, que ahora están pechados, pero que esperemos que abran ahora próximamente, que se cambiaron de local. Son uns grandísimos profesionales, saben o que teñen na barra, saben mezclar. En Coruña hai grandes locales, grandes amigos, Miguel, Arbe, de Bordello, un gran profesional que tamén estuvo en Londres, fora. A verdade é que en Galicia, en Santiago, hai grandes profesionales tamén. A verdade é que estamos tendo sorte. En Bueu, o Ratiño Pequeno, Diego, un chico moi xoven, pero con moitas ganas. Sí, sí. Que ben, pois que interesante todo, a verdade é que nunca afondara tanto no tema dos cócteles, do alcohol, desta forma diferente de beber é moi interesante. E quedome sobre todo non con moitas cousas do que falamos, pero do xeo. Quedo pendente quedar contigo, ver ese bloque de xeo xigante e que me recomendes tamén ao mellor que eu teño unha máquina de xeo que merquei, normaliña, non ten Vouche a nada... facer cambiar, seguramente. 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 E xa estou encantada, cando Sí. veñemos a fabricar xeo, son como, ademais é como, somos autosuficientes en xeo, é algo que, porque consumimos moito xeo na casa. Iso é algo que me parece moi interesante. Pois agora xa Así sabes, o que xeo nada, solo, voute sin chamar. espinacas, sin croquetas. Sen aromas Por que non favor, deseamos. gardadio solo. Claro, porque o xeo absorbe, non? Sí. Todos os olores. A auga absorbe todo o olor que tes no congelador. Sí. Claro. Sí, sí, por eso é moi importante guardalo solo. Pois queda pendente iso e que me fagas un pisco sour. Que ademais ten clara de ovo, que é unha cousa que se o penso, digo, uno ao principio dicía, clara de ovo nun Sí, cóctel, mira que pero... a clara de ovo é un ingrediente que o poñía nas cartas e sempre que era rechazo, crea Claro. rechazo, non? Porque ves clara de ovo e ao final asociamos. Sí, E sin embargo, chegou un momento que dixen, aquí hai que buscar outra fórmula. Pois vou a cambiar o nome. Ou non lle poño ao cóctel, ou lle poño albúmina, ou lle poño outra cousa, non? Entonces, a raíz de eso, a xente, despois de ofrecerlle o cóctel, vale, un pisco sour. E que leva? Clara de ovo? Que me dices? Sí, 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 que a clara de ovo aporta textura, realmente Sí. non che aporta sabor, pero si nos aporta textura na boca, cremosidade, e favorece, bueno, un pouco a creación dese cóctel. É sorprendente que despois a xente dice, pois a partir de ahora sí que mo pode servir. Bueno, claro, pois entonces tes que enmascaralo un pouco, non? Ás Sí. veces hai que facer un pouco estas cousas para que lle chame a atención a xente, non? Porque ás veces somos reacios a algo sen sabelo, en realidade, sen probalo antes. sí, eu aí era moi canalla tamén cando me decían, mira que a min o whisky non me gusta, e eu Non leva. directamente xa me iba pola botella de whisky e intentaba elaborar e camuflar e darlle ver que o whisky tamén che podía gustar, non? Eu amablemente lle dicía, mira, probo. Non decía nada, vía a súa sonrisa, a súa cara ou o seu tal. Gústache? Sí, está buenísimo. E que leva? Non mo digas, whisky. Entonces xa me iban conocendo e é algo que me gustaba esa labor tamén, porque realmente como che ofrezcan o produto e como che o dean podes facer cambiar a visión. Isto que din storytelling, non? Que digamos que o discurso, digamos, en galego ou a Sí. historia, non? Que hai detrás de cada cóctel. Sí, sí, importantísima coidalas. Sodes un pouco contacontos tamén, non? Sí, sí, sí. Decía un amigo meu, somos unhos maestros do terror e do engaño. A verdade é que non está moi lonxe deso. Home, pero e tamén do placer. Sí. Eu engado do terror o engaño e o placer. Sí, sí. Pois un placer estar contigo hoxe afondando sobre estes temas. Queda pendente o xeo e o pisco sour. Moi ben. Moitísimas Moitísimas gracias a vos por contar conmigo. Gracias, Jaime. Gracias.